Mira, aquí di que hai que aproveitar os días nos que a muller está fértil. Eu son moi amigo de aproveitarlo todo, lindiña. Senta, que che vou traer unha cervexiña. Non, mellor un vaso de agua, que me sinta mal, Que maravilla de home. Calquera diría que é irmán de quen é. Non é para ti, é para Ismael. Oye, é para él, E eu que? Deulle de comer aos porcos, arranxou o peche do jaliñeiro, tapou o burato do tellado e picou toda esta leña. Como que marchades? Pero vas levar os rapaz aos presivos. É lo que mal ten. Se podo ir eu, pode vir el, non? E se tes algún problema, xa sabes, das uns tironsiños e xa che subo para arriba, Pero como se che ocorreu collelo só? Porque ti me dixeches. Pero era unha broma. Como che vou mandar eu os percebes con estes golpes de mar? De momento, isto queda decomisado. Ti acompáñasme ao cuartel inmediatamente. O culpable son eu. Sí. Léveme a mí. Saca de aí, anda. Isto é o mundo ao revés. Mire por aí. Dan luxo. Pero parad de atender os clientes, ó. Vais collendo unha mesa que non estea coxa na vayamos romper. A madeira colle forza cos anos. Os homes perdémola. Aos meus anos, a única novidade que che ofrece a vida é a morte. Esa non é a miña viaxe. A miña viaxe é outra. Pois porque é bo mariñeiro non sairía ao mar con este tempo, entendes? Que queredes decir? Señor xuiz, atopamos unha chalana varada aquí en Punta Sas. Non é vostede de aquí? Non, nin vostede tampouco. Fume de Porto Sás sin avisar, sin despedirme de ninguén. Pero non creo que me extrañen. Quen se vai preocupar dun vello como a mí? Non sei que dicir que vos facer nós semelhante. É como se estivese ainda con nós, ali ao fondo, sen chamar a atención. Tamén non se vos pode deixar sós. Milagre! Milagre! Pois claro que sí, Pitusa. Unha árbore é un ben como calquera outro. E está suxeita a dereito como calquera outra propiedade. É así, non é culpa miña. Será culpa súa se deixa que chegue a xuízo. O caso da Pereira do Souto leva máis de 50 anos sen ser admitido a trámite por ningún xuís. Nin Andrés picaría nesto. Non se trata de picar ou non picar. Trátase de saber quen ten a razón. Pero, señor xuís, non ve que isto é como unha tradición? A familia de Elena, mai a familia de Tarasido, levan pelexando por esa Pereira desde hai máis de 100 anos. Non ten sentido chegar a xuízo por esta liorta. Non, hai unha denuncia. Hai 2 pleiteantes e hai un xuiz. Claro que ten sentido. Como prefira. Aquí lle quedou o expediente. O acto de conciliación é esta tarde. Esa é outra. O acto de conciliación. Chámelle como queira. Pero se amañamos isto hoxe, non hai que chegar a xuízo. E estou seguro que vai haber acordo. Vostede non está ben, non? Non vai chegar a ningún acordo. Agora que saben que pode haber xuízo, non vai haber que nos pare. Isto para eles é un regalo. Non se atreverán nin a soñalo. Estarán encantados de poder preitear a justo. A muller de Taracido creo yo ben, pero de Elena... Isto non é cousa de Elena, señor xuís. Como que non? Elena Souto é a propietaria da árbore. Unha cousa é que sexa a dona da Pereira e outra que isto sexa cousa dela. Entende? Xa o avó de Tarasido, a mailo avó de Elena andaron a paus. É total por unhas peras. Non é tan doado, Pitusa. A Pereira está na finca de Elena, pero as polas caen na finca de Taracido. Quen ten dereito a coller a froita? Un caso apaixoante. Desde logo non será o caso máis importante da miña vida, pero iso non quere dicir que vai a quedar sen resolver. Señor xuís, permíteme unha observación persoal. Por favor, Pitusa. Simplemente queríalle dicir que, aínda que pareza mentira, cada día que pasa parece vostede máis novato. Sorte no acto de conciliación. Gracias.
como que vergonza? Tiñas que ter vergonza polo outro, non por Espera, non se sea impaciente. A ver, déixame entrar. Un momento. Que linda. Ay, papi. Que? Nada. Estás me dicindo que non para dicirme logo que sí. A ver, como íamos chamar logo o noso satélite? Papi, non estou embarazada, sale negativo. Mira. Ma, pois desta vez que me daba a min o corpo que sí, cha. Pois nada, esta vez tampouco. O mellor non está apañando todas as forzas. Cuidadiño, comigo que eu son todo puntería. Ai, sí. Onde poño eu o capitán, onde poño eu o meu capitán, che. Xermola todo. Papi, non sexas porco, por favor. Xa tiña unhas botellas preparadas no petróleo e todo. Ai, mira, vou ir ao médico. A que? É que o mellor necesito unhas vitaminas ou algo así. Que bom. Ai, non sei. Isto é, eu que sei, mala sorte, o que? Vou ir igual. É que quero que todo estea seguro. Me va? Mira, ti coñeces ao novo médico? Non, é que esa outra tamén, tiña había confianza, pero ir aí un médico que non coñece contarlle o noso Papi, aquel... é un médico, non sei se é rapaz, é un médico. Rapaz... É que son rapaz pola túa culpa. Ai, sí. Sí, Non me porque digas. mirar por ti... Xa me poño todo vitalicio. Non te rías, que a cousa é seria. Esa Pereira tivo máis preitos que a Ruiz Mateus. Pero é que é ridículo, tía. Ir a xuizo por unhas peras. Mellor ir por unhas peras e non por divorcios ou cousas así. As peras, despois de todo, cómense. Se non lle importa, teño intención de pasar. Ai, perdoa, Rosa. Pasa, por favor. Cóbrame, se é tan amable. Sí. Cóbrelle aí, nena. $2,75. Esta que ten? É Rosa Patiño, a muller do señor Vilariño. Quen é o señor Vilariño? Os da finca de Pedra Louriña, non sabe a casa grande esa que hai saindo para Cormelle? Bueno, pois esa. Pois a casa será moi grande, pero ela é unha mal educada, eh? Non, nena, non é que un pouco estirada. Hai un pouco estirada, e logo nós que somos un pouco encollidas. Que cousas tes? Oi, tía, que non atura esta clase de xente, eh? Fáiseme raro vela por aquí. Porque ela nunca ven comprar, sempre mandaba algún empregado. Ai, pois será por iso. Non está feita a comprar e non compra. Bueno, algo é algo. Pero, aínda non tes abogado? Home, pensei que era unha broma. Como ia contratar un abogado para defender unha Pereira? Hai Pereiras e Pereiras. E por riba esa. Esa que? Esa Pereira. Veña, chama a Nuria agora mesmo. Nese caso terei que chamar a Ladislao, non? Ladislao vai con eles. Como? Que traidor. Veña, chama a Nuria, non podemos perder. Podemos, Adrián. Muller, sobre esa Pereira, todo o mundo ten a súa opinión. Eu sempre che fundo o Souto. Home, moitas gracias. Claro, por eso Ladislao vai con eles. Os Couto sempre foron do bando do Estarasido. O pai da nai de Couto sempre se levou a matar coa nai do teu pai, por mor dunha becerra que sei que tiña. Deixame, el gacho, deixa. O caso é que vos os dous estades comigo, non? Claro. O que non entendo é como o xuiz permite que estas cousas cheguen a xuizo. A mí tamén me pareciu raro. Claro que leva pouco tempo aquí, pero xa que admitiu, hai que aproveitar a ocasión e amañalo o conto dunha vez. Para mañalo que, Adrián? A min tanto me tende quen se sean as peras e máis esa Pereira do demo. Hai Pereiras e Pereiras. Deixame, el gacho. Melgacho ten razón. Esa Pereira non é unha Pereira calquera. Ai, non? É a Pereira do Souto. Ah. Teu pai, que na gloria estea, había estar ben orgulloso de que lle déramos unha boa malleira ao Estarasido. Pois é unha parvada, Adrián. Deso nada. As peras desa Pereira son nosas. Quero dicir, túas. Non podemos consentir que ningún tarasido as colla impunemente. Eso hai no que deixar ben claro. Así que, veña, collo o teléfono e chama.
Vale, vale. Eu vou chamar a Nuria. Pero pasa unha cousa, Se se ri de min, contádeslle vos. Contámoslo. Ti faime caso, Paco. Francisco, vale. É a oportunidade que tendes de que a pereira sexa vosa. Non querías esmajar o souto, pois aproveita. Tes razón. Esmajar o souto. Xa verás, Ismael, isto vai ser como as noveliñas aquelas do oeste. El col cuspió plomo e un cuerpo sin vida rodó por el salón. Non creas que me gusta moito. Os proitos contra a natureza sempre acaban en tragedia. Lo que natureza, ni que natureza, home. Nós imos contra Helena, contra o souto. Pero é por mor dunha árbore, e as árbores son sagradas. Si, home, sin que máis da amazonía vosa, non? As que quedan, xa que poucas tendes. Eso sí. Faime caso, Moreno, é a oportunidade que temos de clarexar isto. É por riba, en fin, modestamente tamén, de facer historia na xurisprudencia galega. Tudo é necesario, non? Abonda xa, Ladislao. Déixate de parvadas. Éramos poucos e chegou a lista. Non vos dades de conta de que ides facelo parvo. A quen lle importan as peras esas? A nós, que somos de aquí, tico máis de fora. Pero o que queremos clarexar é se prima o dereito da propiedade ou o de territorialidade, entendes? Se as peras son da pereira ou do dono da terra onde se atopa, é a pera da discordia, entendes, Ismael? É un dilema apaixoante, A ti faltache unha fervedura. Un dilema apaixoante, vai a parvada. Ai, xa entendo eu. O qué? Que estás que morres porque non podes participar nun xuixo histórico, non? Mire, infeliz, teño estado en xuizos dos que ti non entenderías nin o apelido do acusado. Sí, que ti defenderes os replicantes en Blade Runner, non me lembraba. Déixame en paz, non me mares cos teus patéticos asuntos de silveiras, regatos, pereiras e... Móvil. Deixa que che colla diante dun tribunal. Aprendiz. Aprendiz. Viste o móvil que ten? É de 29 pesos. Ela fai ben non meterse. Este suizo non vai traer máis que mala sorte. Cala a boca, te, que saberás desto. Dimite a min é que ten que ir Lindiño ao médico. Lindiño non ten nada, o que pasa é que isto é... Non sei, é cousa de paciencia, é cousa de perseverancia tamén, pero... Nada, que ten que ir ao médico, é arre con que ten que ir ao médico, che. Eu que sei, o mellor é ti que non o fai ben. Que? Si, ti daxe para direita, como dixía meu pai. Pero, neno, pero ti que dixo? Es que é unha muller. O italiano da literatura, o Casanova, ese un aprendiz, me era un curiño, un sacristán ao meu lado, mira como che digo. Home, fai favor. Eu non sei, utilidade pode que teñen os chismes estes, pero é que eu non lle atopo a... Proba con estes chismes, xa verás como lle atopas. Falaba de traballo, animal. Ai, de traballo, non? Si, un caso apaixoante. Ai, si, cousas de Llupir desas. Apaixoante é o noso, o da Pereira, ese si. Vou defender a Helena Souto. Quen, ti? Que xa te podes ir preparando, ou mellor, despedindo das peras, letrado. Estamos tremendo. Oiches, guapa nena que vende las peras, cantas che mandaron dare. Isto vai acabar en tragedias. Para ti, meu queridinho. Antes de que os sigamos intentando, quería estar segura de que non nos pasa nada, de que todo vai ben. Paréceme moi ben. Poderíamos facer algo aínda mellor. Verá, eu teño un par de colegas que traballan no gabinete de orientación familiar en Santiago e ali, entre outras cousas, dedícanse a estudiar os problemas de infertilidade, tanto en homes como en mulleres. De homes tamén? Sí, ademais son os primeiros que miran, non porque sexa máis frecuente, senón porque é máis doado de comprobar. E vostede cree que se o meu marido vai comigo? Home, digo eu, xa que vostede ten que ir a Santiago, pois que vai el con vostede e así sacámonos de dúbidas. Temos todas as probas para que non haxa ningún problema. O que pasa é que non sei que pensará Petróleo de todo isto. Petróleo? Eu tive un can que se chamaba Petróleo tamén. Bueno, Petróleo é o meu marido. Chámase Celso, pero todo o mundo lle chama Petróleo. Non pasa nada. Ai, sinto, de verdade. No, eu ao meu chamáballe Petróleo porque tiña o pelo completamente negro. Ademais, é un nome bonito para un can. Sí. Mire, e vostede que tal aquí en Porto Sás? Moi ben, estou encantado. De verdade que estou encantado. Aquí pódome dedicar ás miñas dúas paixóns, a medicina e aos paxaros. Os paxaros? Sí, a ornitoloxía. A Costa da Morte é un lugar privilexiado para a observación de aves mariñas. Mire, meu pai tamén era aficionado aos paxaros e botou media vida mirando para arriba. Miña nai non entendía nada. Caribe. Sí. Mais ben cara ao Oriente. República Dominicana. Exacto. Xa o sabía eu. Non, é que estiven 6 meses en Cuba estudiando unha especie de pelícano
e fun un par de veces a Santo Domingo. Que ben. De todos os xeitos, sabe unha cousa? Despois de percorrer medio mundo estudiando aves exóticas, decateime dunha cousa, que aínda non sabemos nada das nosas. A paradela, o corvo mariño, a gaivota de... E con tanto paxaro non ten medo a que lle piquen? No, que va, iso é prácticamente imposible. Home, a non ser que se vaya aos niños en época de cría, entón sí hai que andar con moito ollo, porque mesmo unha gaivota se pode converter nun animal agresivo e perigoso. Claro, eso é instinto maternal. Herodes é gran político. Deberíamos deixar entrar a menores de idade. Nin a ladróns. Que? Que creo que nos están roubando, tía. Estás segura, nena? Aquí nunca faltou nada. Pois sempre ven a primeira vez para todo. Non sei, vou revisar outra vez os datos dos pedidos, pero para min que aquí hai algo raro. Claro que hai algo raro. Pero con chamar a Herodes asunto arranxado. Oye, outra vez por aquí van saber quen é Celia. Pois esta é a historia. Resulta que a árbore está na miña finca, non? Pero o destino quixo que as bolas con máis peras dean cara á finca de Tarasido. E hai que saber que ten dereito a coller as peras. Eso. Pero iso está moi claro. A froita é túa. Tarasido só pode coller a froita que caia para o chan, non a que ainda está nas polas. Eso seguro? Segurísimo. Iso é de primeiro de civil. Non hai suizo. O único que vai haber é un patético abogado posto en ridículo. Digo eu, non terá nada que ver que esa pereira plantara o avó de Tarasido. Como? Plantou non Tarasido? Iso é o que din eles, pero non se sabe. Tanto ten que na plantara. Todo o que ti plantes en terra allea é propiedade do dono da terra. Quen me dera que Ladislao me viñera con esa parvada no suizo. Así que imos gañar, non? Imos. Ti tamén. Mira, Nuria, é que este é unha especie de tradición. Claro, Adrián está no meu bando. E os Couto van con Tarasido, non me digades máis. A verdade é que eu non quería entrar nesta parvada. Pero, se resulta que imos gañar, a cousa cambia. Claro que imos gañar. E digo vos máis, aínda nos imos rir un pouco. A onde ides con eso? Ao pabillón ver un partido de fútbol. Sí, claro. Non me fajades parva, por favor. Celia, pasa algo? Pasa que non me gusta que me rouben, Fito. Que nós non levamos nada, Ah, non? E logo isto que? Isto ímolo pagar. Sí, claro. Eu teño bolo que crer. Home, se queres, cóbranos primeiro, despois sabrás como crees. Mira, que simpático. Xa teño a lista de todo o que nos levaron. Non me fai falta lista ningunha. Xa pesquei os ladróns. Que temos que pagar antes de coller as cousas, non? Non lles fajas caso. Di que lle roubamos e non nos temos para pagar. Veña, non me maredes. Aleirando os petos. Tía, non penso eu que fosen... Deixame a min, que destos hai máis. Veña, a ver que levades. Tía, levaronnos café, zamburiñas en conserva, azafrán e latas de espárragos. Espárragos. Fez. Sí, espárragos. Vale. Non me miredes con esa cara. Un erro teno calquera, non? O mar, que mo foi levar. Caladiños, non vos quero oír. E ti, Tarasido, non lle topes a nada. Boas tardes, Pitusa. Non sei para quen. Aí os ten. Boas tardes, señores. Boas tardes. Boas tardes. Ve, Pitusa, puntualidade. Vese que toman en serio o asunto. Gústame esa actitude. Veña, ao despacho. Ben, o objetivo disto é evitar chegar a xuízo. Por lo tanto, que non estea de acordo con este encontro, que o diga. Ben, señoría, o noso ordenamento xurídico non contempla actos deste tipo, así que... Aí, Ladislao. Dalles no lombo, veña. Se tiveras un pouco de cabeciña, sabería lo que... Como che que queda, nada niña, mañá por por favor, baixo, sabes? pero non sabe hacer máquinas. No, aquí unha cousiña antes. Abonda xa! Pensei que poderíamos arranxar isto amigablemente, pero xa vexo que non vai ser posible. É imposible. Os outros son como gatos. Se non teñen que Por favor. Mañá ás 12 celebras a vista.
Así que ata mañá non hai máis que decir. Si, home, ti primeiro alporísalo jaliñeiro e agora... Elena, eu non... Non teño máis que decir, ata mañá. Señores, por favor. Xa llo dixen. Oye, ti si que és como un gato, sobre todo polo que che gusta. Anda. Veña, home, a ver se Nós temos la razón. E da mañá por baixo nada. Sí, Pasado non está mandado. Ala. Vouche dar unha lección. A min? Boas tardes. Hola. Só leva isto? Pois sí, non preciso máis. Vostede chamase Rosa, verdade? Dona Rosa Patiño, señora de Vilariño. Pois mire, dona Rosa, déixeme dicirlle Boas tardes, Rosa. Que tal desde a mañá? Hola, Celia. Que dicía? Nada, nada. Adeus. Ata logo. Tía, teño que dicir unha cousa. Vale, pero mírame aí abaixo, se teño as miñas lentes, anda. Sí. Aí estes. Ah, menos mal, que nin que as perdera. Ah, estaba no consello e non vía nada. Teo que lles paso aos bien perjazos, que nunca sabemos onde temos a cabeza. Tía, teño que contar unha cousa. Dime. Esa Rosa é amiga túa, verdade? Amiga, o que se di amiga non. Pero inimiga tampouco, Olliño. Bueno, marcho, ala, hasta Tía, logo. pero que teño que dicir... Bueno, non, dismo mañán, vale? Que agora teño xente esperando. Ata logo. Terá que valer. Quedamos moito. É que imos pechar. Non, o tempo de rematar o viño xa marchamos, Ok. Que dicías? Que eu tamén pensaba que era unha parvada. Pero se ata o xuiz permite que chegue ao xuizo... Pero eu non podía facer outra cousa, Elena. Había unha denuncia e ningunha das partes tiña intención de chegar a un acordo. Claro que podías facer outra cousa. Podías dicir que todo isto é unha tolemia, que o xulgado está colapsado, que non che tomaran o pelo, que é unha parvada. En realidade, podías dicir moitas cousas. E tamén ti podías telo amañado antes de chegar ao xulgado, non? Eu soubo non tonte, Carlos, non tiña nin idea desto. Pois debe ser a única, porque aquí todo o mundo ten unha opinión formada sobre a pereira esa. Eu só sei que a pereira é miña. Planteu na meu avó cando era un neno. Sí, pois Tarnacido di que a plantou o seu avó. Iso di o Vistalegre ese. Sí, e di que se a semente é da súa familia, o froito tamén ten que ser para eles. Veña, muller, non lle deas importancia. Estamos falando dunhas peras. Non, Carlos. Estábamos falando dunhas peras. Pero pola túa maravillosa idea de facer que isto chegue a suizo, pola túa culpa, agora xa non falo de peras. Ah, non? Non, agora falo de orgullo. Isto é unha cuestión de familia, entendes? Pois mira, Elena, se te teño que ser sincero... Falando un pouco de sincero, a min eu non teño problema, eu non teño maior problema. Eu en que vaña, que un xuiz veña aquí con coa dona dun varadoiro e se poñan a prevaricar e que se poñan a xogar co que Ois, Petróleo, para un pouco. Pero que o fajan no meu local as tantas, pois mira ti non é. Sabe lo que che dixo, bicho? Que eu con este non prevarico nin os vos días. Elena... E a ti non sei como che aguantaba, linda, non sei. Era unha carallada, che. Pero a ver a que non se entende, non? Os médicos especialistas, che. Os médicos especialistas. Que fan unha montaña dun gran de area, ois. Veña, ata mañá. Auriño, cara. Hasta logo. Viche como non hai que tomar as cousas a tremenda. Mira ti, que foi falar de tremenda. Agora vas a ver ti máis co médico. Eu? Ai, miña nai. Eu máis cos médicos non sei. Non sei eu máis cos médicos. Pero creo, humildemente, que máis que a ovella esa sí. Ai, agora batei a culpa a Anselmo. Anselmo. Moita confianza temos con Anselmo. Chámase así, que crees que che diga? É un home encantador. E gustan os paxaros. Encantador de serpes. E amante das galiñas. Papi. Pero mira unha cousa, Anselmo, Como se pode un médico chamar Anselmo? Anselmo é nome de carteiro, dunha cousa así, non é nome de médico. Pois mira, de nomes tamén estivemos falando. Non, falaste un lotazo,
Sabes como lle chamaba un can que tiña? Anselmo. Perdón? Que sabes como lle chamaba o can? Anselmo? Petróleo. Que? No, que lle chamaba Petróleo can. Oh, lindiña. Petróleo. Lindiña. Xa te estou vendo bien, xa te estou vendo Tes nome de can. Ti fai o que queiras. De can. Fai o que queiras, que é o que vas facer. É o que vas facer. Gíate por el e fai o que queiras. Me encanta, amigo. Estás enfadado. Non. Estou preocupada. Estás enfadadísima. Sí, estou enfadadísima. Porque quero ter un fillo e non o consigo, por eso. E por eso vou ao médico e me preocupo. Pero ti tranquilo, son cousas miñas. Eu tamén me preocupo. Sí, claro, que non tes tempo. Claro, Belinda, que non é para tanto, non? Para min sí que é para tanto. Para ti é máis para o teu amigo Anselmo, que o primeiro que tiña que saber é que non hai que agobiar a xente. Anselmo non ten nada que ver con todo isto. Non, que va. Tiña o ganas eu de coñecer o teu amigo Anselmo, Pois mira, seguro que ele está impaciente por te coñecer. Seguro. Ata mañá. E dentro duns minutos, as 2 en punto, cando o reloxo se apunten cara o máis alto do ceo, Portosás asistirá a unha nova edición desa disputa centenaria. Os Tarasido contra o Souto. De quen serán as peras máis sabedoras da Costa da Morte? Esta é guerra por un árbore, pero tamén é a luita pola terra, a pelexa polo pasado e polo presente de dúas familias con raijañas tan fondas como as da pereira pola que se enfronta. Bos días. Bos días, Pitusa. Bos días, señor xuiz. O caso 356/18. Don Francisco Tarasido denuncia a dona Elena... Vale, Pitusa. Xa coñecemos todos o asunto ese. Antes de comezar, quixera falar cos dous letrados. Se son tan amables... Quero que se comporten. Non vou deixar que isto se convirta nunha feira. Entendido? Se tipo la estatua de aquí da... Ladislao. Non, en ningún momento, señoría... Entendido, Sí. Por suposto, non se preocupe, señoría. Será unha operación rápida e limpa. Iso espero. Tía, a señora esa, Rosa, vive no pazo que hai saindo cara a Cormelle. Sí, pero non é un paso, é unha casa grande. Así se chamaban antes. Pois eso sí que é raro. O que... Non queda, que la terá cartos. Ela é dunha familia moi rica de Asturias. El foi un alto cargo en aduanas. Agora está xubilado. Xa. E como é que agora ven polo súper? Ti non dicías que non viña nunca? Non viña. Eu saiba, compraba en Carballo, tamén tiña unha casa ali. Bueno, algunhas veces baixaba un tal Emilio, un empregado. Pero agora o pobre morriu hai un par de anos. Claro, daquela será polo da morte do tal Emilio. Será por eso. Pero a ti que se che perdiu coa tal Rosa. Porque nin que estiveras escribindo un libro sobre a súa vida, nena. Non, é que, como non a coñecía, pois picou unha curiosidade. Pois non ten nada de especial que digamos. É unha señora que vive co home de sempre, que ten cartos e que non ten fillos. E iso si, garba e fachenda que queiras. Se biches que botada para adiante. Que non a coñece e non a pensar que é marquesa. Que iso é o raro. Que é o raro. Nada, que veña agora polo único, se antes non viña nunca.
Non sei, será polo do empregado ese. Eso xa cho dixen eu antes, nena. Sí. Que teño a cabeza no aire, tía. Pois pona na terra. Que pasa? Xente? Que azulí que estás hoxe? Quen che vestiu tua muller ou? Vestiche ti só? Eu non sei se saberás. Veña, ponme unha cervexa. Agora vai a tua cervexa, Pouca ansia tes, che. Parece que... nin carne tes, nin carne tes. Parece un difunto. Claro, normal. Claro, merda. É normal. Claro, merda, Estas mulleres se acaban con un, home, que si, dimo a min, home, que eu sei, no. Que eu sei, home. É que estou dormindo pouco. Pasa-te algo, tío, hoxe. A mí Pasa-te nada, algo. pero Estás un pouco había- acelerado, non tío, sei, había xa. que dormir un pouquiño máis e apuntaron bastante mellor, non? Pero quen che deu a ti? Quen che deu a ti ver a neste entero? Quen che deu? Que carallo che deu a ti ver a neste puto entero? Que tes, Que é unha tío? broma, Unha broma, pois vai facer as bromas a túa puta non prima. confundas, non confundo nada. Non confundas que non son calquera da rúa, Bos días. Un auga con gas, por favor. Mellor sen gas, do tempo. Que miras ti? Non me busques, Hoxe non me busques, Curreliño. Un sitio mariñeiro, Si o que ten estes sitios, o estar así a 25 metros do mar, pois volvense mariñeiros. Está xeada. Home, non, ven da neveira como queres que estea. Pero pedinlle do tempo, non o ido, o que? Pois non yo in. Non teño día eu hoxe, desculpen. Pois sí, pideuche do tempo, que sintín eu. Do tempo? Vouche poñer eu a ti, Veñame, Do tempo che vou poñer eu a ti. Mira, se tes problemas, bate a cabeza na porta ou fai algo de proveitame, veña. Toma unha cervexa, por exemplo. Pero que tes, ti? A ver, que me queres, ti? Pero que tes, tíame? Que tes, petróleo? Que queres, petroliño? Que? Petróleo. Vostede é petróleo. Sí. Anselmo Bendaña. Encantado, son o médico novo. Home! Anselmo Bendaña, o médico. Moi ben, Anselmo, moi ben. Pois sí que tiña eu ganas de coñecelo a vostede. Tiña un mundo de ganas de coñecelo a vostede. Sabe que lle dixo? Sabe o que lle vou dicir? Que está vostede invitado, home. Está vostede invitado. Portosás unha bicoca mariñeira. É o que é. Pois, moitas gracias. Manjui, quédame aquí que teño que falar con unha persoa eu 5 Ai, minutinhos. agora tiñe que quedar, non? Tiñe que quedar aquí no bar cando che convén a ti, como a sempre, non? Mira que ben. Pero mira que tal? Eu son Manjui. Anselmo Bendaña, encantado. Encantado. E como era o asunto da auga? Era do tempo. Do tempo, pois vale. E, como dixen antes, señoría, queda, pois, probado que esa pereira nasiu gracias a unha semente botada con intención, isto é, conscientemente, por don Euloxio Tarasido Sanz. Chans. O avó paterno do meu defendido, don Francisco Tarasido. Polo tanto... Abondas xa, Ladislao. Estásme toleando. Iso é que non tes a Juante, nena. Moi ben, fillo, moi ben. Couto, silencio. Nuria, por favor. Señoría, podo rematar ou non podo a miña alegación? Alegación. Nuria, remate xa, letrado. Gracias, señoría. Polo tanto, se esa semente da árbore pertence á familia do meu defendido, xusto será que a fruita que desa semente nasa pertence tamén á de bandita familia. Ergo... Eu tamén. Non, Paco, ti sentado. Ben, entendido, Ladislao. Entendido? Alguén tira un carozo de pera nunha finca da propiedade da miña defendida e a pereira que nace ten que ser súa. E iso que queda entendido, señoría. Espero que a ninguén se lle ocorra construir unha casa nunha finca da miña propiedade porque esa casa sería legal e completamente do expelido que invadiu a miña finca para construir. Un momento, Nuria. Ladislao. Sí? Esquece a estrategia da semente, anda. Nuria ten toda a razón do mundo. O que planta algo nunha terra allea non ten ningún dereito. Pois daquela podo cortar as palas. Tracido, fale só cando se lle pregunte. Un momento, señoría, porque o meu defendido, algo temerariamente, acaba de apuntar un dato moi interesante. Non podemos cortar as polas. Ollo o asunto, Non, nin sequera podedes cortar as polas. Ai, non. Por que non? Non, poderías cortar as polas. Claro que poderías, pero non o fixeches. Non o fixeches e prescribiu o teu dereito a facelo. Tiveches 20 anos para cortar as polas.
E o non facelo, agora é a miña defendida que ten o dereito a que as polas sexan respectadas. É o que se chama adquirir un dereito polo paso do tempo. Usucapir, en latín. Fillo de qué? É o que ten o Código Civil, que é moi clariño. É que ten o latín, home, que é lioso. Eu non contaba con isto. Ti contabas que con nada, a las piñas. Ben, o caso está claro e visto para a sentencia. Moitas gracias, señores. Podedes recoller as peras que caian ao chan. Sabes que te digo, Non te perdas, Francisco, de peras por hoxe xa abonde. Veña, Ladislao, amigos. Oi, Tarasido. Que? Tesme que facer un favor, Por favor, doucho meu abogado, toma, levo de Déxame mano. Eu estou moi ben servida, gracias. Mira, o que quero é que veñas comigo onda esa pereira do Demo. A pereira a que? Vela. Anda, vamos. Ai. Tamén podías virte soa, non? Home, poder podía. Pero ainda que non creas, hai máis de 20 anos que non veño por aquí. Ese curiño que non ia dar coa pereira esa. Ai, que foderse. Que pouco interese poño das mulleres nas cousas. Mira, Tarasido, estate caladiño, anda. Esa pereira ten moita historia. Conteme unha vez ao meu pai que se colgou dela un crego navarro que andaba coa filla do alcalde de Cormello. Eh? Oh, Ismael, ti non debías creer todo eso que che di, Un respecto, que este fala como un libro aberto. Pois logo facedeme caso e arresa desto entre vós, que trae mala sorte andar con pleitos ca natureza. Ai, eu vendoche, Home, mira que listo. Ti vende a miña pereira, non? Vaya negocio. Pois anda con ollo, que pode darme ao xuiz, a cousa non está clara aínda. Mira, non me fales do xuiz, que por culpa do estúpido concepto que ten ese da lei, pois mira, estamos todos aquí embarullados. Pois madriña. Ai, que diviña. Xa vos dixen que traía mala sorte. Pois o caso é que xa non ten moito sentido seguir co suizo. Isto rematou. Lástima agora que pensaba o bo. Ai! Non te queixes, Ladislao. Polo menos aforraches facer os ridículos coitando a sentencia.
Estaba che dando unha boa malleira e sábelo mellor que a min, O importante é que ninguén se mancou. É certo, non houve golpes, pero a pereira é miña, Xa segues querendo, Elena, regálacha. Todiña para ti. Pensade que son parvo. Agora, visto, gañamos nós. Porque o problema é desta señorita, xa teñen un problema de rayo, A ti deronche algo de pequeno. Oi, pois eu teño unha idea, Cal? Decides que necesitamos un parvo para encasquetarlle a pereira, non? Un parvo completo. Pois eu teño candidato perfecto. Hola, guapa. ¿Estás ben? Contaste ben? Estás enfermiña? Tes algo? Vaya que... Non... Levo todo o día chamando, non colles, non apareciches polo bar, estaba un chisquiño preocupado. No me pasa nada, tranquilo. ¿A ti pasache algo? Non, estou ben, Ay, no, claro. Ti é Superman. Non te pode pasar nada, claro. Ben, non... Por favor, pecha a porta. A ver, Ruliña, dame unha oportunidade. Estive pensando, Debes estar de feito, non? Estive pensando que, vaya, que tes razón e que tes toda a razón e que eu teria que ir contigo o aquel, o POF, este. O GOF, o Gabinete de Orientación Familiar. Eso. Eu non sei, quería disculparme porque, vaya, por esta cousa de pensar que temos os homes... Podía ser ti, non? O que non funcionaba. Non sei. Discúlpame. Que cando ti queiras imos o LOF, o GOF. Chamei e deronme vez para o martes. O martes está moi ben, Lindiño. O martes... Eu que quero estar contigo, miña Ruliña, que non me esteas así, Veña, Mira, pero... Que o que queiras. Ata martes temos tempo, non? Claro. Pero... Temos tempo de que, bonito? De que vai ser parvo. Tócache a ti, Ribe, Cunca. Aí tes, Ruliña. Que? Como andan as cosas polo Superlajo? Ben, como sempre. E ti que? Non vas ao mar hoxe? Eu? Con este tempo? Freiro, só prefiro quedar aquí, quentiño, non é? Caloriña, o bariño, falando con xente, o abrigo non che chove, nin te mollas... É nada. Ai... Ana, verdade? Sí. Quería falar contigo. Sentamos. Sí, claro. Dixeche a Celia? Non, quería falar antes con vostede. Por qué? Pois porque non creo que colla as cousas do super por gusto. E se ten algún problema, os pobres axúdanse entre sí, xa sabe. Ai, sí. Ninguén mo dixera. Gracias, Ana. De verdade. Pero non creo que ti me poidas axudar. Pois eu creo que xa estou facendo. Por que non me conta o que lle pasa, dona Rosa? Meu home marchou da casa. Vai per 2 semanas. Levaba tempo dicindo que ia marchar e por fin marchou. Cada día que pasa espero velo aparecer. Pero... Veña, dona Rosa. Hai unha semana fun ao banco. Nunca fora. Dixéronme que ali non tiña nada. Que o levara todo.
de súpeto. Atopeime sen nada. Sen nada. Perdoe, pero non ten máis familia, amigos? Os amigos e a familia eran del. Eu non teño nada. Unha historia triste, Sí. Pero xa verá como todo sae ben. Vai ver ese cabrón. Non fales así. Veña comigo, dona Rosa. A onde? O xulgado. Isto hai que denuncialo. Non. Non quero denunciar o meu home. Xa non é o seu home. Pero vostede pensa que merece que lle chame o seu home a un tipo que marcha e deixa tiradas en un peso? Veña. Agora cando hai que ter valor, dona Rosa. Pero... Regalas a Pereira? Pero por qué? Pois mira, porque terá sido non me deixa coller a fruta. E eu non quero que a colla el. Así que se ti a queres, a Pereira é túa. Foi un acordo que chegaron eles aos, Pola miña parte non houbo asesoramento legal ningún. Ainda que olles dixen que non me pareceu unha boa idea. Pero queredes calar vos dous, bichicomas? O caso é que non hai caso, porque chegamos a un acordo. Así que ti é lo feliz dono dunha preciosa Pereira. Xa, pero que fago eu cunha Pereira? Para que quero... Eso é, a Pereira rejalada non lle... Vaya, que rejalada. Carlos, que é unha Pereira centenaria. Xa, a verdade é que estou vos moi agradecido. Sí, saúde. A verdade é que estou vos moi agradecido. Moitas gracias aos dous. Faime moita ilusión ter un árbol, é verdade. Perdón, señor xuiz, poderíamos falar un momento? Non se marchábamos. Sí. Veña, ata logo. Gracias de novo, Que pasa, Pitusa? Aí fora está unha señora que ven denunciar o seu home. Abandonouna. Marchou da casa deixándoa sen cartos e sen ningún tipo de recursos. Ben, pois denunciámolo e chamamos a policía agora mesmo. Mire, quería pedirlle que tratase a dona Rosa, non sei, con moito tino. Isto estáse facendo un pouco duro, entende? Xa, claro, non se preocupe, Pitusa. Gracias. Carlos Porto, dona Rosa Patiño. Encantado. Hola, Ana, que tal? Hola, xuiz. Senten, por favor. Xa, pero é que ese son jaibotas do fondón. No, o nome científico é Stercorarius pomarinos, aunque aquí lle chamamos papamerda palleiro. No, papamerda palleiro é o mascato riatelo. Non é o mascato, ese é de outra familia. Ese é dos Stercoraridae. Que che parece? Home, pareceme ben. Pero tería yo que le dicir vostede. Sí, porque le sajen pensando de toda a vida que son mascatos. Non sabes? Vou excusado que vou mexar. Bos días, Anselmo. Bos días, señor. Vai, que eu quería me desculpar polo do outro día, vai. Sí, tranquilo, non pasa nada. Pois eso. Vai, que tamén queríamos falar un... Vostede dirá hola, Belinda. Hola, Anselmo. Hola, Anselmo, que tamén queríamos falar unha cousa con vostede de... Que vai, que Belinda máis eu decidimos ir o aquel de Santiago, a clínica que... Non é unha clínica. Chámase GOF, Gabinete de Orientación Familiar. E tamén queríamos saber un pouco o que nos van facer as moi ben, pois... as probas... Vanlle facer un estudio xinecolóxico a Belinda e a vostede pediranlle unha mostra. Mellor... Case mellor falábamos isto na oficina. No almacén. Na oficina do almacén. Sí, claro. Sí. Se fai o favor. Non sei como che vou pagar todo isto, Celia. Ni no dijas, xe o pagarás cando poidas. Agora o importante é axudarnos. A min podíasme deixar o pazo ese que tes para facer unha festa un sábado destes. Unha festa? Sí. Veña, que era broma. Claro.
Ademais, eu tampouco estou para festas. Poderíamos facer unha cando collan o mal nasido do teu home. Sen ánimo de faltar, Non me falta, Celia. É triste dicilo, pero ese xa non é o meu home. Non así, non. Así se fala. Hola, Hola. que tal, Rosa? Díxome Pitusa que andaba por aquí. Xa ve, agora sei que teño amigas en Porto Sás. E ademais ten un problema menos. Chamaronme de Santiago. Localizaron o seu home e quere chegar a un acordo. Está asustado. No cárcel é onde tiña que estar ese mal nasido. Isto vais a mañar máis rápido do que parece, Rosa, xa verá. Agora quero que veña comigo para asinar uns papéis no xulgado. Dentro de pouco vai poder dispoñer de todos os bens que lle correspondan. Gracias, xuiz. E gracias a vos tamén. Non hai de que veña. Vai co xuís que levamos nós todo isto. Ah, veña. Vale. Tomad as chaves. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Rosa Patiño deixando as chaves da súa casa. Que se lle conte. Pois pode que faga esa festa. Sí. Pois mira, entón foi cando dixo el, faime moita ilusión ter un árbol. Xa verás cando a vexa. Esa cariña de faneca que ten, vais a poñer de jaliña. Eu non sei se nos estaremos pasando, Mira por desogar coas árboles. Eu tamén creo que trae mala sorte. Eso será no Brasil, home. Aquí o que trae mala sorte é xogar co xuiz. Junior, non te apuntarás que a facer os nosos chistes ou que? O importante é que o caso está rematado. Máis que rematado que está é derrubado. Estábamos aquí... Que tal, Carlos? Hola. Polo visto, perdime o mellor chiste do ano, non? Mais ou menos. Máis que un chiste era un dito. Que na boa árbores arriba. Ou aquelo de non lle pidas peras a pereira. Firmes, todo o mundo que chegou ao corpo. Petróleo, non saberás de quen é aquela pereira ou de que hai na curva do Jato? Non sei, pregúntelle a Carlos que é o que move contarlo todo aquí. Señor Suizo, non me dixa que a súa pereira aquela, ó. Pois parece ser que sí. Ocorre algo, xente. Nada importante, supoño, non? Penso que estas cousas é mellor velas que falalas. Non lle parece a xente? Pois, se calra, ten razón, mellor ir vela. Mais que nada, señor Suizo, para asegurarnos de que é a súa pereira, non? Non te perde, Como a esa non hai moitas. Veña, imos. Ímola a ver, sí. Xuís, leva unha pereira para o camiño. Voulle levar a compra a dona Rosa. Queda soa, tía? Para que vexes que me fío de ti. Oiches, ves por aí a safrán da oferta? Nada, Manuela, todo carísimo. Pero estes espárragos teñen unha pinta. Home, eu levamos, pero claro, como non paguei ao entrar... Está ben, que queredes? A canto vai o quilo de desculpas? Logo, non me desculpei xa. Home, sí, pero... Para mí que foi algo rápido, ademais, non? Ti crees? Claro, un meta soca e despois desculpas. Así non é o conto, Hai que cajala, reconsiderar e despois pedir desculpas. Teño que pasar un día ou dous, polo menos. Está ben. Trabuqueime. E despois do prazo pertinente, pido vos desculpas. Está ben así, Fito? Home, está ben... As desculpas están ben, pero... Con esta caixiña arreglábamos, Mellor estaba. Pero a cousa como non foi para tanto, coas desculpas ides que chutades. Veña, arreato. Xa chuxi, Eva. Home, había que intentar, non? Tomad as galletas, anda. Que vos aproveiten. Ai, demo de rapaces. Un raio, claro. Agora entendo todo. Señor xuiz, non é tan difícil de entender. Primeiro cae o raio e despois cae a pereira, home. Non digo iso. Outras cousas. Agora entendo outras cousas. É o que? Cando caeu o raio? Supoño que coa tronada donte, non? Claro. Xusto antes do regalo. Agora son eu que non entende. De que regalo me fala? É igual, deixo. Agora verá que apartala, non? Pois iso parece.
O dono é que na debe retirar, ou pagar para que lle retiren. Xa, a lei é a lei. E o que fai paja, amigo. Bueno, iso non está tan claro. Agora teño que buscar... Boas. Que? Boas. Pero que pasou aquí? Carlos, así é como coida das árbores. Moi graciosa. Veña, vos los tres, botademe unha man. Pola asiática non podo. Daquela subimos. quere contratarnos. Taracido, non me moles, botademe unha man. Eu son un traballador, eu se quere contratarme, casualmente levo aquí a moito serra. Un home ten que ter sempre a ferramenta a punto. Vale, veña, a ver, canto por hora? 15. O que? 15? 15 que? 15.000, que van ser? 15.000 dólares, 15.000 pesetas. É un convenio canadiano, ali... Veña, Ladislao, non te metas nisto. No, yo cago. Non, 15. No, ti sei fíjate, por favor, bastante regalando unha pereira, 15, xa, ti dalle regalamos, pau que xa falamos. xa, dabondo non Amañame. Eso non... No, Ladislao,